Reflexión random de pacotilla sobre o Día das Letras Galegas e a cultura galega. Estaba tomando un café agora á mañá e vía todas estas cousas, non, que xa están aí. E vía aí frases de Castelao e así. Castelao. E conecta moito con Walter Benjamin, eso que el dixo de que poder reproducir infinitamente a cultura desapegábanos dela, non? Transformámola en estética. Daquela vía, por exemplo, se aínda somos galegos por non sei que da lingua, ti dis, se ti dis que Galicia é pequena, non sei que, pero eu dígoche que é grande. Reducir o sempre en Galiza é o pensamento de Castelao a merchandising e a meme. É un meme para as redes, é unha frase para a camiseta ou para a tote bag. Logo é un espectáculo dentro desa identidade superficial de galeguista. Puxen a tote bag, unha estreleira, xa está. E xa non hai máis reflexión, é reproducción infinita. Veña, agora vou facer un reel e vou dicir as dúas frases consigna, non sei, o himno do antigo reino aí de fondo. Pensábao porque eu creo que é algo que pasa a nivel mundial. Non acollemos o pensamento que nos deixaron xeracións anteriores para seguir pensando nele e elaborando. Pero en Galicia hai que é un putísimo fenómeno ese facer merchandising dos nosos símbolos culturais, sexa a estreleira, sexa a foto de Rosalía, sexa a frase de Castelao. Xa está. E cadra tamén con ese hai que simplificar a vida. Eu digo moitas veces, a persoa di hai que simplificar a vida, simplifícase ela. E simplifica todo. Por exemplo, simplifica o pensamento político e filosófico de Castelao. E xa non hai que reflexionar, e xa non hai que darlle continuidade. Walter Benjamin. Só temos que reproducilo de forma infinita. E tal que diría Walter Benjamin, camiñamos cara á destrucción e facemos disto un espectáculo, pois un fenómeno, neste caso de merchandising, sí? E cremos que iso é amor á nosa cultura e conservar a cultura, porque como a podemos reproducir e seguir poñéndoa en cousas e sacar aí o reel ou a imaxe no Instagram, a sensación, non, de conservala, mas non é, só é reproducila infinitamente. E pode sobrevivir no eslogan e tamén nesa conversa superficial de somos galeguistas, e morrer na raíz. Son as mesmas persoas que despois che din, por exemplo, ai, que a mí esas cousas das vellas. Sí. Ai, é que esa ruada que vas ti, non? Que non se anuncia en ningún sitio, nin... E é todo un fenómeno. Eu alucino moitísimo. A veces non dou creto ao que vexo. Porque eu vivo en Galicia e vexo esa capa. Sí,
e ti random de pacotilla que, sí. E hai, só hai unha Galicia viva e unha cultura viva, sí, que é aquela de fondo. E incluso esas cousas das vellas que tal, é moitas veces un pensamento que está no nivel do pensamento de Castelao, que ao mellor non teña unha linguaxe culta, elaborada, a nivel pensamento humano está no nivel do pensamento de Castelao. As conversas non van máis aló da consigna, sí. É que o do merchandising, que eu ainda non supero ben, unha cousa que me impactou, que eu publiquei aquí, non? Cando o movemento queer colle todas esas figuras nosas do rexurdimento e da xeración nós e as pon de antroidos, sí, como chegou isto, este movemento, e imos poñer de choqueira a Rosalía, que me pareciu eso terrible, a Blanco Amor, a Pondal, ímolos poñer de choqueiros e promocionar todo isto, e facer, unha vez máis, imaxes que se poden reproducir ata o infinito, vaciando totalmente de contido esas figuras, non? Estas figuras que son símbolos. É un autoetnocidio moi Walter Benjamin, onde as persoas están facendo o espectáculo e disfrutando. E agora vou facelo reel, e que sexa a hostia, e que viralice, e que mo compre o algoritmo, para que despois, como a lingua que nos une non é barata, a ver se mo compra tamén a Deputación ou, eu que sei, os youtubeiras ou algo disto. É incrível. Teño sempre en Galiza. É que é como que xa o decía Castelao, e está totalmente en vigor. Estamos asistindo agora a un parto sanguiñento e doloroso de novas ideas. E os feitos pasados non poden roubarnos o pensamento e a acción que necesitamos para construir a Galiza do futuro. Temos que refugar, inclusive, a nosa propia vellez. Pero hai algo que xa existía en permanencia e que os galegos debemos respetar: a verdadeira e auténtica tradición de Galiza. Non, por certo, aquela tradición dos chamados tradicionalistas, que se afinca nos tópicos da historia e que trata de anovarse nos erros e traccións de certos príncipes, senón aquela enerxía étnica que vive nos limos da conciencia nacional de Galiza. E aquí entra xusto co que se quedou la gallegidá, porque a verdadeira tradición non emana do pasado, nin está no presente, nin se albisca no porvir, non é serva do tempo. A tradición é a alma eterna de Galiza que vive no instinto popular e nas entrañas graníticas do noso chan. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade. E despois, la gallegidá tamén parou de ler, a nosa tradición revélase no idioma, no espírito, na cultura, na arte, no xeito de vivir e de pensar, no sentido trascendente da vida e da morte, no afán de universalidade e de particularidade.
no amor á xustiza e ás boas formas de convivencia, na identificación amorosa coa terra, na esperanza dun mundo mellor, na predisposición á poesía. A tradición é todo aquelo que endexamais nos traicionará. E sobre todo, é todo aquelo que non debemos traizoarnos. La Gallejidad quedouse con que non se albisca no porvir, non é serva do tempo. E fixo disto algo que se pode reproducir infinitamente. Mais, cando todo iso das vellas, aquela ruada pequecha que eu vou, aquela xuntanza, sen máis intención ca desfrutar, iso é o instinto popular. Cando Castelao di que a nosa tradición revélase no xeito de vivir e de pensar. Cando Castelao dixo, sí, ese parto sanguiñento e doloroso de novas ideas. E seguimos aí. Os feitos pasados non poden roubarnos o pensamento e a acción que necesitamos para construir a Galiza do futuro. Os feitos pasados. Isto é unha idea universal e atemporal que Castelao dixo. E os feitos pasados, nin a propia vida de Castelao, nin os tempos que el viviu, deberían roubarnos o pensamento e a acción que precisamos. Mas se ti reproduces infinitamente o pensamento de Castelao, estás caendo nesa advertencia que el xa nos deixou.